Ante o éxito na edición da súa estrea, o Concello de Cambados, en colaboración co Xacobeo, lanzan unha nova edición do Festival Albariño no Camiño, un evento que mestura música, albariño e Camiño de Santiago para poñer en valor a través da cultura a importancia para Cambados das rutas xacobeas. E, bueno, en xeral do que se trata é de conxugar Albariño, de conxugar o Camiño de Santiago e por suposto, tamén poñer a Cambados unha vez máis noutra fin de semana no epicentro da cultura en Galicia e que sexa, dende logo, un atractivo máis para que centos e centos de persoas, por non dicir milleiros, visiten Cambados nunha fin de semana na que van a ter unha amplia e variada oferta cultural. Dende o Concello queren resaltar as diferencias entre a festa do Albariño e o Albariño no Camiño, un evento máis enfocado á cultura. O que queremos é, digamos, consolidar este festival, que non ten nada que ver ca festa do Albariño propiamente dita, a ver, no sentido de que aquelo é unha festa e isto é un evento de carácter máis cultural, donde, repito, a parte das catas, tamén temos exposicións, obradoiros, andainas teatralizadas, charlas, coloquios, actividades infantís, concertos e moitísimo máis. O festival terá lugar do 1 ao 3 de xullo e a súa oferta é moi ampla. Como explicou Tino Cordal, inclúe catas, charlas, coloquios, exposicións, música, andainas e tamén actividades pros máis pequenos. No apartado musical actuarán o primeiro día artistas como Señora DJ, Terbutalina e Ortiga. O sábado 2 será o día forte. Bueno, podemos decir que, se cabe, pois é o prato forte, porque temos a Antía Muiño e os Immaculate Fools, que, como ben sabedes, é un grupo británico, pero que o cantante reside en Cambados e levaban 6 anos sen tocar en Cambados e entendíamos que era un bo momento para que presentaran o seu último disco. O terceiro día será a quenda de músicos da talla de Camaño de Meixeiras e Xeila Patricia, predominando en todo o evento os músicos galegos. As actuacións e as actividades terán lugar no Parque do Pazo de Torrado e a entrada é gratuita, aínda que para participar nas catas é necesaria inscrición previa.